en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Oh! Localicei un lugar moi interesante para irmos de excursión. Podes saber cal é o lugar? É o faro en funcionamento máis antigo do mundo. A Torre de Hércules, na Coruña. Que é un faro? Os faros son unhas torres con luz. Están nas costas e serven de sinal aos barcos. Que interesante. ¡Qué ben! Imos ver o mar de novo. ¡Que torre máis alta! Eu estou mirando para arriba, pero non vexo ningunha luz. Os faros só funcionan pola noite ou cando hai moita néboa. Por iso tería que estar funcionando. É de noite. Que ese son? Gaga, déixame o aparello. Toma! É a bucina dun barco que ao estar o faro apagado non ve por onde ten que navegar. Está en perigo de naufraxio. Pois temos que subir o faro e prendelo. Hai que salvar o barco do perigo. Recoiro co pó de estrelas. Pensei que nunca remataríamos de subir as escaleiras. Vencas, tes que buscar a avaría. Sí, comandante. O barco está navegando cara a unhas rochas e vai naufragar. Intentarei amañalo o máis rápido que poida. Teño moito medo, non quero que lles pase nada a eses mariñeiros. Pioncho confía en Pencas, é a mellor mecánica da galaxia. O barco está a piques de encallar na rocha. Pencas, date presa! A situación é moi perigosa. Ai, creo que xa está. Nuns segundos prenderase a luz. A ver. Que medo pasei. Mirade, un libro. É unha nota que está saindo dunha botella. A ver, déixame vir. Queridísimos amigos, moitas grazas por amañardes o faro. Son o patrón do barco que conseguiste de salvar. Grazas en nome de todos os mariñeiros. O libro é un agasallo de agradecemento. Que ben! Xa temos un novo libro. Título: Hércules e Xerión. Autor: Manuel Almofrei. Ilustracións: Luis Sendón. Editorial: Bahía Edicións. Hércules era un home con moita forza. Esta circunstancia facía que sempre vencese os que se enfrontaban a él e que sempre conseguise o que se propoñía. Sen embargo, Hércules tiña un problema. Non era quen de controlar tanta fortaleza, así que un fatídico día, mentras andaba a xogar coa muller e cos fillos, matounos sen querer. Co fin de compensar tan fatídico crime, un íntimo de Hércules aconselloulle que superase unha dura serie de probas, xa que só facendo ben podería desfacerse da súa pena. As probas eran de forza e de astucia, e Hércules superounas todas, e foi falar co seu preceptor, Teseo. Despois de felicitalo polo traballo ben feito, Teseo encomendoulle unha última proba, de gran perigo e dificultade.
Hércules debería vencer a un monstro de 3 cabezas que mantiña aterrorizados os habitantes do seu territorio, ártabros e brigantinos. Hércules botou a andar e ao pouco xa viu de lonxe o tremendo pazo que tiña Xerión e todas as riquezas que acumulara a conta do traballo dos demais. Pero máis impresionado quedou Hércules cando de repente viu aparecer o monstro e estivo a piques de quedar pampo. Pero de seguida reaccionou e díxolle: «Ei, ti, monstro de 3 cabezas, réndete e salvará a vida». Xerión, sen embargo, escachaba coa risa: «Vaite do meu territorio se non queres que che esnafren 1000 anacos». E non houbo máis palabras, simplemente comenzou a loita. O sonido das armas era tal que enseguida comezaron a chegar un monte de curiosos e estiveron pelexando durante horas. O primeiro en caer ferido foi Hércules, xa que Xerión, coa súa cabeza de touro, que tiña unhas astas como picos de silveiras, fíxolle unha esgazadura todo ao largo. E xusto nese momento, Hércules lanzou a súa espada con toda a forza e dou xustamente no seu obxectivo, a cabeza da serpe, que rodaba costa abaixo. A loita continuou durante toda a noite, co luar como única compañía, pero en vista de que non había ningún vencedor, decidiron parar para descansar e retomar a pelexa en canto raiase o sol. Hércules foi ao seu barco a sandar as súas feridas e alí recibiu a visita duns ártabros que lle deron información moi valiosa para poder vencer no combate do día seguinte. Por iso, o día seguinte, cando chegou á praia, Hércules non tivo medo ningún e comezaron a loitar moi encarnecidamente. A loita durou 24 horas e cando estaba a piques de raiar o sol do segundo día, Hércules dun golpe certeiro cravou a súa espada na cabeza do león. E o ruxido foi tal que todo o mundo se decatou de que o tempo do malvado estaba a piques de rematar. Sen embargo, Xerión aínda tivo tempo de cravar unha daga na perna dereita de Hércules, momento que este aproveitou para cortar a terceira cabeza, a de touro, e facela rodar ata a praia. O pobo, ao ver o remate do malvado, aclamou a Hércules, e no mesmo lugar no que o xigante Xerión tiña situado unha torre para vixiar os barcos, Hércules e algúns ártabros levantaron unha enorme torre con unha luz arriba de todo, que servise de guía para todos os navegantes que por ali pasaban, e no fondo da torre enterraron o xigante. E é por iso que dende aquel día, a esa torre e o lugar chámaselle a Torre de Hércules. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. A imaginación hai que usar para os colegas do cole namorar. Se usa a tua imaginación, poderás vencer un dragón. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. Para ser un marinho e navegar, a imaginación hai que usar. Se usas a tua imaginación, poderás ser piloto de aviación. Sí. A imaginación hai que usar para aventuras poder inventar. Se usas a tua imaginación, os xogos terán máis diversión.